Radio Burela, 107.7 FM. Boas tardes, benvidos a Xogo Bonito, tempo de deporte aquí en Radio Burela. Saúdavos, como sempre, Ramón González, con Matías Nicieza no control de son, Fátima Ríos ao cargo das redes sociais e Manuel Gil grabando este programa para que, se non podedes escoitalo agora mesmo en Radio Burela, o poidades ver na canle de YouTube do Pescado Rubén. Bueno, dobre viaxe de exixencia na vindeira fin de semana para o Pescados Rubén. O equipo feminino desprazarase á pista do UCAM Murcia, un equipo da zona media da táboa, da primeira división, pero que se está a mostrar pois moi sólido na súa pista. Pola súa banda, o equipo masculino visitará a cancha do Barcelona B, o vixente campeón da segunda división, e un dos galos, como sempre, da categoría. Hoxe imos falar deses dous partidos, tamén falaremos do próximo duelo do Onde Sempre Xove, dos encontros da fase provincial do Porto de Burela e tamén de baloncesto. Antes de arrincar o programa, imos saudar aos nosos convidados de hoxe, como sempre de excepción. Boas tardes, Héctor Albadalejo. Buenas tardes. E boas tardes a Sara Correia. Hola, buenas tardes. Imos comenzar con Sara, con ese partido da primeira división femenina, ese UCAM Murcia Pescados Rubén, que se vai disputar o sábado ás 6 da tarde no pabellón José María Cajigal. 14 puntos separan ao conxunto laranxa, que é cuarto con 38 tantos, e ao cuadro murciano, que é noveno con 24. Con todo, como dicíamos na apertura, pois o rival do Pescados Rubén é un equipo a ter moi en conta no José María Cajigal. No seu pabillón foi capaz de sumar 17 deses 24 puntos cos que conta na táboa. Como dato, pois, subliñar que só o Futsi e Mailo Roldán, perdón, levaron a victoria da súa pista. Como sabedes, a zona nobre da primeira división está moi emocionante, os cinco primeiros clasificados en 4 puntos de diferencia. E por repasar a xornada dos rivais do Pescados Rubén, na próxima xornada o líder, o Atlético, vai recibir nun derbi madrileño ao Leganés, o Alicante espera ao Guadalcacín, mentras que o Roldán visita o Peñas Plugues e o Alcorcón desprázase a Majadahonda para disputar pois outro partido de rivalidade madrileña neste caso. Bueno, Sara, o empate contra a Universidade de Alicante deixouvos un mal sabor de boca. Co paso dos días e vendo como foron os outros resultados, quizás sabe mellor ese punto ou todavía non? Pues yo non creo que foi un resultado negativo, porque jugamos contra un equipo muy fuerte, muy bien trabajado, que está jugando juntos hace 2 años, creo, y sabes, somos fuertes, pero hay trabajo en el otro lado también. Así que yo creo que jugamos bien y que no fue un resultado negativo. Y claro, el Futsi perdiendo, más confianza nos da de hacer nuestro trabajo y estar ahí a pelear por el título. Como está o equipo? Con ganas de resarcirse, supoño, dese empate? Sí, claro. Queremos volver a las victorias y como te he dicho que el Futsi como perdió, es una oportunidad que tenemos de estar ahí arriba. Bueno, semana un poquiño especial, non sei se soides facer entrenamientos deste tipo. Enfrontástesvos á selección galega sub-21, que estaba por aí a túa compañeira Judith. Sí. Bueno, como foi o partido? Conta. Pues mira, a mí me gustó muchísimo. Creo que fue importante para nosotras trabajarmos lo que tenemos que hacer para este sábado y creo que en el otro lado hay chicas con mucha calidad. Así que creo que fue un test positivo para ambas las partes. Bueno, como viches a Judith no outro lado, como rival? Pues un poco raro, pero bueno, ¿sabes? Creo que estaba un poco así nerviosa porque es normal, ¿sabes? Jugar contra su equipo, claro que se queda así un poco, pero creo que le gustó también. Bueno, falando do UCAM Murcia, tedes a referencia da primeira volta, 4-2 en Vista Alegre ao voso favor. Sí. Que recordas daquel partido? Como foi? Pues una primera parte muy buena de nuestra parte, después la segunda non tanto, así que nos pusieron las cosas un poco difíciles y es un equipo que pelea hasta el final y que lucha muchísimo y que intenta hacer su trabajo para llevar los puntos. Pero nosotros en casa también, con nuestra afición, también somos más fuertes. Aparte dese espírito loitador ao que fas referencia, cales son un poquiño as características do UCAM Murcia? Pues un equipo muy joven que corre muchísimo. Así que la velocidad de ellas es un punto fuerte que tienen. Y a jugar en casa, claro que quieren hacerlo aún más, ¿sabes? Con la afición, pero. Nosotras también tenemos algo que decir y queremos salir de Murcia con los tres puntos. Es la única cosa en que estamos pensando. En que vos insistiron Julio Delgado máis Lucas nesta semana para afrontar ese partido contra o UCAM Murcia? Pues hay que tener paciencia, principalmente en atacar, en la parte ofensiva, porque sabes, es un equipo que nos puede venir a presionar, pero también puede ser un equipo que espere por detrás, sabes. Yo creo que la clave es tener un poco de paciencia atacando y después hacer nuestro trabajo, lo que trabajamos durante la semana, que seguro que vaya a salir y que solo tenemos que preocuparnos con nosotras. Uh -huh. Bueno, outro hándicap, aparte do rival, neste caso o viaxe, estabades falando un pouquiño Héctor e máis ti, un dos máis duros da liga, non sei se o máis duro no voso caso, son casi 1000 quilómetros. Sí, es muchísimo. Ese tenemos Cádiz también, pero creo que este es alí a Murcia, Alicante, son más difíciles. A que hora salides ou cando salides? Salimos hoy a las 9:30 de la noche. O sea que despois do programa aínda toca Aínda toca viajar, sí, 12 horitas por delante. No voso caso, Héctor, hasta Barcelona. Pues más de lo mismo, supongo que son 12, 13, 13 y media. Nosotros salimos ahora a las 9 también y llegamos pues a las 9 de la mañana, algo así. Que también viaje largo, pero bueno, acostumbrado, porque ya hicimos Murcia hace también un mes y medio, o sea que Murcia, Castellón, Barcelona, más o menos media hora arriba, media hora abajo, son todos iguales. Como se van levando eses viaxes? Series? Bueno, yo vengo de Italia y la verdad que en Italia están todos más cerca, el más largo son 6, 7 horas. Estaba también en la parte central de Italia, entonces claro, era un poco menor. Ya pasar 3 días fuera de casa ya es, bueno, es algo diferente, ¿no? Porque claro, allí normalmente se viaja el día antes, sí, pero bueno, vuelves el mismo día. Aquí, pues bueno, te vas el jueves, llegas el viernes, juegas el sábado y luego pues llegas el domingo a primera hora de la mañana, pero bueno, poco a poco y después de tanto tiempo ya te acostumbras. Uh -huh. Bueno, Sara, a nivel personal, como te estás encontrando nesta primeira temporada no Burela? Pues bien, sí, me está gustando muchísimo. Estoy aprendiendo muchísimo porque vengo también del campeonato italiano, que es muy diferente de este, como ya te he dicho antes. Pero sí, me está gustando muchísimo. Bueno, imagino que moi contenta con ese campeonato de Europa conseguido pola selección masculina de Portugal. Sí, eso claro que sí. Muy, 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 muy contenta. Más non podería estar. Bueno, sí. Héctor, no caso de España, subcampeonato, incluso hai quen di que sabe a pouco, non? Que mal acostumbrados nos ten sí, o equipo. No, la verdad que cuando tienes 7 u 8 campeonatos de Europa y llegas a una final y pierdes una final, parece que, bueno, que es un fracaso y la gente, la verdad, no le da el valor que realmente tiene que una selección como la española lleve tanto tiempo ganando mundiales, europeos y siempre pelee por ellos. O sea, que ya no es que pierdas un europeo pero no pases ni de grupo, no, es que pierdes un europeo con Portugal, como está Portugal, con Ricardinho como es Ricardinho y compitiendo hasta el final. O sea que la gente, bueno, la gente por hablar, evidentemente puede hablar y cada opinión es respetable, pero para mí no se hace valor a lo que se dice. Uh -huh. Bueno, outra boa nova, Sara, pois a declaración de que habrá europeo feminino segundo a FIFA en febreiro de 2019, non? Unha moi boa noticia para vós. Pues creo que finalmente, ¿no? Ya lo merecíamos hace mucho tiempo. Estamos trabajando todas para hacernos ver y para decir que estamos aquí, que también queremos las cosas que en este caso tiene el masculino. Claro que vamos a tener que trabajar mucho más años para llegar al mismo nivel. Sí, es que llegamos, pero estamos empezando a caminar en el camino correcto. Recordar aos nosos oíntes que ata agora o fútbol sala femenino non tiña ningunha competición oficial propiamente dita, non? Así reconocida pola FIFA. Sí, eran torneos con 4 o 5 equipos, pero nada más, solo eso. Nada oficial, sin apoyo, sin nada. Así que bien, merecido. Pois sí, moi merecido e moi boa noticia ese europeo feminino da FIFA recordado en febreiro de 2019, aínda teremos que esperar un pouquiño. Esperemos que, bueno, pois que sexa un bon campeonato, que sexa un bon escaparate do alto nivel que hai no deporte feminino. Sara, gracias por estar con nós e moita sorte nese partido. Muchas gracias a vosotros. Primeiro bon viaxe, que Muchas gracias. Que é o primeiro paso. Sí. E bueno, que veñades de Murcia cos tres puntos. Muchas gracias. Imos falar agora do equipo de segunda división, o equipo masculino, ese Barça B Pescados Rubén, será tamén o sábado, neste caso ás 4 da tarde, na Cidade Deportiva Joan Gamper, choque de trens entre dous equipos, pois, dos que teñen máis renome da segunda división, o equipo que adestra Juanma é segundo, a 2 puntos do líder, o Valdepeñas, mentras que o cadro culé, quinto, está a 5 tantos do primeiro clasificado. Vai haber un choque de traxectorias opostas. Os bureleses veñen de encadear 5 victorias, se contamos a de Copa Galicia, fronte ao Noia, mentres que o cadro blaugrana vén de encaixar dúas derrotas seguidas ante Puertollano, 4-5, e unha sorprendente derrota na pista do Manzanares, non porque, bueno, pois porque sexa un resultado que non se poda dar, sino pola súa contundencia, 4-0. Dos seis primeiros clasificados, o Barça B, o que lle está costando un poquiño máis como local, leva 17 puntos de 30 posibles, mentres que o cadro laranxa é por agora o mellor visitante da competición, capaz de sumar 19 dos 27 puntos disputados a domicilio. Quizáis un partido especial para o noso convidado de hoxe, para Héctor, porque volve á casa, non? A natural de Barcelona, volvemos á casiña. Sí, la verdad es que, bueno, especial, nunca jugué en el Barcelona en sí, pero bueno, sí que soy de la ciudad de Barcelona y bueno, estará pues mi familia, amigos y bueno, conocidos en general, después de tanto tiempo de estar fuera de España y poder jugar pues, cerca de tu casa, pues evidentemente siempre es algo diferente, ¿no? Y nada, bueno, yo espero que vaya todo bien e intentar, pues sobre todo que nos vengamos con los tres puntos que la verdad nos vendrían perfectos. O equipo está encontrando unha regularidade que quizá lle faltaba, xusto quizá cando viñeches, non? Hai un mes, quizá non era un equipo tan consistente como está sendo agora, non? Bueno, yo creo que la base es el trabajo y el trabajo al final paga. Yo creo que el equipo quizá estaba haciendo buenas actuaciones, no estaba teniendo quizá esa pizca de suerte o dejándose puntos por pequeños detalles, pero yo creo que el equipo siempre ha trabajado desde que yo estoy aquí en una línea buena. Entonces yo creo que quizá la seguridad esa de encadenar un par de partidos seguidos ganando y ganando, por ejemplo, en pistas complicadas como la que era Murcia, yo creo que eso nos ha hecho más sólidos y bueno, yo creo que estamos trabajando la línea buena. Y bueno, siempre hay que seguir, igual un día u otro dejaremos de ganar, pero no por eso ni ahora somos tan buenos ni el día que perdamos seremos tan malos. Yo creo que vamos por el camino y seguir igual. Bueno, chega o último tercio da Liga, son os últimos 10 partidos de Liga. A xornada pasada foi un tanto sorprendente en canto a resultados, moitos resultados sorprendentes como a derrota do Puertollano na casa contra o Rivas, o Antequera tamén perde na casa contra o Elche, el Pozo perde en Noia, e tamén, como dicíamos, ese Barça B que perde na pista do Manzanares 4-0. Xa empeza un poquiño a comprimirse de todo un pouco, non? Tamén pola parte baixo, os equipos de abaixo xa non ten a presión de ganar e exercen esa presión, non? Sí, ahora ya llega un momento del campeonato que todo el mundo busca algo el que está abajo busca los puntos para salir de ahí, el que está arriba los busca porque necesita seguir estando arriba y aspirar a subir, el que está en media tabla, unos se querrán alejar de la zona de abajo y los otros engancharse a la zona playoff. Ahora mismo cualquier partido es complicado y bueno, como los resultados lo dicen, pero yo creo que es una de las ligas más igualadas estamos 5 o 6 equipos en 5 puntos y puedes ganar a cualquiera, puedes perder a cualquiera, solo hay que estar pendiente de hacer un buen trabajo cada partido y nada, ir a jugarte donde sea y pensar partido a partido, claro. Bueno, medídesvos a un filial de moito prestixio, campeón actual da segunda división, por repasar xogadores que saliron de aí, dous internacionales con España, Tolrà, Joselito, un xogador da primeira plantilla como Roger Serrano, Eric Martel, que está noutro equipo de primeira división, constantemente nutrindo non só ao Barça, sino a outros equipos da primeira división. Sí, está claro que el Fútbol Club Barcelona en todo su ámbito es un excelente club y en el crecimiento de los jugadores la verdad que apuesta mucho. Es un grupo muy joven, la verdad, el que tiene este año, pero bueno, tiene grandes jugadores, tiene muchos jugadores, como bien decías, que han salido de ahí y han demostrado que pueden jugar en cualquier equipo de primera. La verdad, contento porque hay gente que apuesta por este deporte y por la gente joven y nada, pues bueno, intentaremos que esta semana no sea su partido y nosotros pues hacer el nuestro, claro. Cales son un poquiño os puntos fortes e os febles do Barça B? Bueno, yo creo que punto fuerte, yo creo que es un equipo muy, muy intenso, muy, muy rápido, sobre todo basando su juego en la velocidad y la rapidez. Yo creo que, a ver, puntos débiles no creo que tengan muchos, porque la verdad, quizá la inexperiencia que pueden tener jugadores pues, que tienen 18, 19, 20 años, que evidentemente pues no han pasado por tantas situaciones y tantos problemas en el mundo del fútbol sala como para poder resolverlos, pero por sacarle un pero. Uh -huh. Algún xogador de referencia? No, a lo menos en canto a goles, Albert Cardona, 21 tantos, parece un pouco a xoia da corona, non? Sí, parece ser, bueno, por los vídeos que hemos estado viendo esta semana, es un jugador muy rápido, un zurdo que tiene mucha, mucha calidad individual, pero bueno, también tiene pegada y bueno, yo creo que estos jugadores que alternan también el primer equipo con el filial, yo creo que evidentemente están un paso por encima bueno, del nivel general de la liga, porque al fin y al cabo entrenar con jugadores pues, como puede ser Sergio Lozano, Adolfo y demás, pues evidentemente te da una cosa diferente. Uh -huh. Donde pode estar un poquiño a chave dese partido? Bueno, yo creo que estos partidos se deciden casi siempre en la defensa. En la defensa llevamos nosotros 3 o 4 partidos que encajamos muy pocos goles y yo creo que si no concedemos al rival ocasiones de gol o concedemos pocas ocasiones de gol, evidentemente nosotros tenemos un equipo que siempre pues 1, 2, 3 goles siempre hacemos. Entonces, si no encajamos como hemos hecho estos últimos partidos, seguramente como mínimo empataremos. Y bueno, seguramente algún gol que otro meteremos también. Falando de goles, Héctor, tres levas en Liga en cinco partidos, bueno, aparte de outras cousas que estás ofrecendo, fluidez no xogo tamén, como te atopas? Bueno, poco a poco, creo que desde que llegué siempre se me ha catalogado de una persona con gol y siempre en el hecho de tener que aportar en esa faceta, yo creo que doy más cosas que no solo los goles. Pero bueno, yo asumo mi parte de rol en este caso y bueno, creo que 3 goles de 5 partidos no está mal, pero bueno, seguramente a lo largo de esta segunda vuelta alguno que otro más caerá. Y nada, de aportar esa experiencia que, bueno, que yo creo que al grupo le viene bien y sobre todo pues nada, aportar, aportar y aportar. Bueno, Héctor, pois a aportar goles, experiencia, todo o que precise o equipo de ti. Bon viaxe tamén para vos, para o equipo masculino, moita sorte nese partido. Pues nada, muchas gracias y nada, gracias a vosotros. Pois imos seguir falando de fútbol sala despois de conversar con Sara e máis con Héctor. Imos repasar agora os horarios da base do Pescados Rubén. O sábado está cargado de partidos en Burela. Pola mañá desde as 9:30 arrinca a xornada co partido do Alevín B contra o Santiago de Foz, e o último partido desta xornada matinal do sábado será o do Infantil B contra a Cidade de Viveiro ás 12:30. Estes catro partidos que se van disputar pola mañá, todos no pabillón de Vista Alegre. O sábado pola tarde abre a xornada o Cadete A, que xogará contra a Compañía de María, será ás 4 da tarde, e acto seguido xogará o Infantil A contra o Estela e posteriormente o Xuvenil B contra o Pizarras, Tres Pizarros Cuñados. Será ese último partido ás 7 da tarde en Vista Alegre. Xa o domingo, dous partidos, o Alevín A xogará contra o Noia ás 11:45 e o Prebenxamín xogará contra o Santiago de Foz B. O primeiro deses partidos ás 11:45, como dicíamos, en Vista Alegre, e o seguinte á 1 da tarde. Imos falar agora de segunda B, dese filial do Pescados Rubén, que vai xogar na pista do Leis Pontevedra o sábado ás 5 da tarde. Despois desa derrota na casa contra o Cidade de Narón 2-5 e do parón na pasada fin de semana, pois o filial do Pescados Rubén volve á competición na pista do antepenúltimo clasificado, que ten 13 puntos. Falábamos aí un minutiño con Javier Pardeiro, o adestrador do Onde Sempre Xove, e isto nos contaba sobre ese partido. Bueno, despois desa derrota contra o Cidade de Narón 2-5, de novo semana de descanso para o equipo,. Serviu para recuperar xogadores, tiñades baixas, problemas na portería, segundo me contabas nas semanas anteriores, serviu o parón, como digo, para recuperar efectivos? Non, todo o contrario. Todo o contrario, porque <clears throat> as baixas que tiñamos anteriormente, pois siguen igual, porque Bruno Donais non pode participar co equipo, Javi sigue lesionado, Antón sigue lesionado, deberemos haber sumado a iso pois as expulsións o outro día de por doble amarilla de Manu e por roxo directo por tocar con ao de Pulido, sumado a que seguramente Tenete por compromisos laborais tampouco pode estar no partido, pois, home, temos un panorama complicado, sobre todo porque ahora pois, na portería pois, estamos buscando solucións porque os dos porteros, un por lesión e outro por sanción, non poden estar no partido e temos que buscar unha medida de urxencia, non? Entón, creo que é a situación máis complicada para nós durante toda a liga, pero intentaremos solucionala sin choriquear nin empezar a lamentarse. Bueno, Leis levou os 3 puntos de Xove, que, bueno, xa supón un aviso. Que rival esperas? Oh, pois un rival moi complicado, sobre todo na nosa casa ahora está espabilando, está despertando, tendo xogadores de moi alto nivel, na súa casa faise moito máis forte, sobre todo as nosas circunstancias son complicadas. A día de hoxe non me preocupa ou non penso en absoluto no rival que nos vamos a encontrar, sino en como podemos plantear o noso partido, é dicir, a día de hoxe, como te decía antes, Pulido e Javi non poden xogar co equipo, e vamos buscar unha solución a ver como podemos afrontar este partido. Sumado eso á baixa de Manu pola sanción, pois tamén é complicada, pero bueno, eso é un problema que che pode aparecer, no? Como todas as seleccións que temos, pero sí que a portería é unha situación moi moi complicada que vamos a ver como damos solucionado ese aspecto, non? Bueno, levas moitos anos adestrando fútbol sala, non sei se é o ano que máis, bueno, que máis mala sorte tivestes logo co tema das lesións. Non só son lesións, sino as dúas lesións típicas. A verdade é que nosotros as baixas que temos probablemente por os partidos son máis por motivos laborais que por lesión, no? É dicir, ahora mismo lesionados están Javi e Bruno de Nois, e todo o demais va a ser problemas ou de sanción, neste caso, ou de motivos laborais, no? Entón, temos que pelexar con eso, no? Ahora, estaba como comentaba no outro día coa directiva, é dicir, antes de cando se nos lesionou Javi, non sabemos exactamente canto vai estar de baixa, decíamos esta de Murphy, todo o que pode pasar mal vai pasar peor aínda, <laughs> entonces todo o que pode pasar mal pasa, no? Entonces, casualmente no siguiente partido, pois expulsión por roja directa de Pulido que nos deixa sin porteiros. Entón, sí, son dificultades moi moi graves, dificultades con situacións moi moi complicadas, pero bueno, vamos a intentar solucionalas vamos pelexar e ser capaces de unha cosa que facíamos ben fai 2 ou 3 semanas, que era facíamos vanagloриámonos de mirar para diante e non lamentarnos, pois non vamos a empezar a lamentarnos esta semana tampouco. Vamos a buscar solucións, pensar como podemos sacar algo positivo de Leis, sabemos que é complicado, pero intentaremos buscar e utilizar as nosas mellores armas para ese partido e conseguir algo positivo alí. Uh -huh. Bueno, aparte de ser moi sólido bueno, cos poucos efectivos que tedes, que ten que coidar e que ten que facer ben o onde sempre Xove para levar a victoria de Pontevedra. Home, temos que traballar moi ben e conceder moi poucas ocasións, non? Como che dicía antes, vamos a intentar buscar unha solución de urxencia para a portería, e no caso de que non a encontremos, pois teremos que xogar pois coa figura de portero xogador, o ataque 5 para 4 durante todo o partido, <laughs> contra todo o que conleva eso, non? Entón, o primeiro é que non haxa un partido de moitas idas e venidas, porque eso non nos beneficia. Segundo, que non haxa moitas ocasións por o equipo contrario, a ver si somos capaces de conceder poucas ocasións. E despois, pois, manexar o ritmo de partido para que a pelota o máis tempo posible nosotros, para que non teñamos que sufrir os ataques do equipo contrario, non? Si somos capaces de eso nunha pista rápida como é a do Leis, de parqué, todo, pois, teremos moito avanzar no noso camiño, pero bueno, dificultoso sí, pero sobre todo por esas circunstancias, non? Bueno, Javier, pois moitas gracias por atendernos a tratar de levar os 3 puntos impoñerse esas adversidades e levar os 3 puntos de Pontevedra. Moitísimas gracias. Acabamos con ese bloque de fútbol sala. Empezamos co de baloncesto. En preinfantil masculino, o Club Baloncesto Burela perdeu en Lugo contra o Galén Ensino por 66-42 e rematou a liga regular na quinta posición do Grupo Norte cun balance de 7 victorias e 9 derrotas, así que a partir de agora vai loitar pola Copa. Repasamos tamén os horarios do Club Baloncesto Burela. En Burela neste próximo fin de semana, o cadete masculino vai xogar contra o Celtas o sábado ás 4 da tarde no Monte Castelo. O Benxamín femenino vai recibir ao María Auxiliadora, será o sábado ás 5:30 tamén no pabillón de Monte Castelo, e tamén no mismo escenario o equipo mini, o Alas de Mariposa Club Baloncesto Burela, vai xogar o seu partido o sábado ás 7 da tarde. E imos acabar o programa de hoxe con fútbol. Xa sabedes que a Sociedade Deportiva Burela xoga en Abadín esta fin de semana na fase provincial, dous partidos na casa do Porto de Burela. O xuvenil e o infantil xogarán na Marosa, os dous o sábado. Abrirán fogo os infantís, que se medirán ao Racing de Vilalbés desde as 11:30 da mañá, e xa pola tarde xogarán os xuvenís, que agardan ao Castro no Campo Grande a partir das 4:30. Falábamos aí un momentiño con Oque, o entrenador dos xuvenís, por ese partido contra o Castro. Recordade que o Burela xuvenil de momento está invicto e vaise enfrontar ao terceiro clasificado desa fase provincial, que ten 6 puntos. E isto é o que nos contaba Oque. Oque, boas tardes, benvido a Xogo Bonito. Hola, boas tardes. Bueno, gran inicio da fase do Porto de Burela, dúas victorias fora, Palas e Lourenzá, e unha na casa contra o Milagrosa. Non se pode pedir máis ata de agora. Sí, a verdad, estamos contentos por este inicio, os bons resultados. E bueno, seguimos tranquilos pensando no próximo partido e nada máis, traballando ben, sin mirar máis aló do próximo partido. Que foi o que máis che gustou ata de agora do equipo? Bueno, creo que a carga que metimos en Navidades funcionou ben, o equipo vese que físicamente aguanta ben os partidos tanto ao final. E bueno, tamén tuvemos varias baixas partidos, a xente que entrou supleunas ben, polo tanto, bueno, que lo que falábamos de que os 18 estuveran enchufados, funcionou, eso quizás é o que máis me alegra. Uh -huh. Próximo rival o Castro na Marosa, que referencias tedes del? Bueno, as referencias que temos é un pouquiño o partido da primeira volta, un equipo novo, a maioría dos rapaces provenen do cadete, que lle gustaba xogar ao fútbol, intentaba salir xogando desde atrás, bueno, gustárame, era un equipo que me gustara o xogo, sobre todo na primeira parte, cando o marcador estaba 0-0, nos puxo en problemas, bueno, despois, pouco a pouco, quizás, pois, bueno, un poquiño físico e tamén o noso xogo foi se impoñendo, pero bueno, bon equipo que trata de xogar sobre todo. Bueno, partido importante, non? O que eles van terceiros, de gañar poderíades deixalos a 6 puntos, o que vos daría un marxe de erro moi importante, non? Porque os vosos rivales, os seguintes rivais tamén teñen, neste caso teñen 3 puntos, así que aínda gañando, deixaríades ese terceiro posto a 6 puntos. Sí, bueno, un pouquiño, si miramos a clasificación é así, pero bueno, nós propuxémonos non mirala de momento, polo menos ata máis adiante, partido a partido, é un partido importante porque, bueno, 3 puntos que nos chegarían ao partido da residencia probablemente empatados, bueno, si eles ganan e nós tamén, a 12 puntos, e bueno, con unha pouquiña de ventaxa sobre os demais, aunque, bueno, o moito me engaña, eu creo que o Castro non vai ser dos que esteñan un equipo, como xa dixen antes, moi novo, que, bueno, está dando a sorpresa, meteuse na fase, e ahora está competindo ben, pero, bueno, exráñame que son casi todos de primeiro ano que consigan estar ao final arriba. Pero, bueno, nós estamos centrados nese partido únicamente, poñelo todo contra eles e sacar os tres puntos, que é o importante. Donde pode estar un pouquiño a clave para sacar ese partido adiante? Bueno, no apartado. Ofensivo, eu creo que debemos ser dominadores do partido, ter o balón, xogar en campo contrario, como sempre buscamos, e logo estar moi atentos ás distancias defensivas para que eles non nos corran na espalda, e bueno, a través de eso, pouco a pouco, si estamos un pouquiño finos arriba, debemos sacar o partido adiante. Ok, moitas gracias por estar con nós en Xogo Bonito, moita sorte para ese partido contra o Castro. Vale, gracias a vos un saludiño a todos. Pois despois de falar de fútbol sala, falar de baloncesto, tamén de fútbol, damos por rematado o programa de hoxe de Xogo Bonito. Como sempre, emprazámosvos a que nos escoitades neste caso o luns ás 8 da tarde, 107.7, aquí estaremos para informarvos sobre deporte. E convidámosvos, antes de nada, a que quededes, porque agora vén Pepe Beinó co seu Parolando. Pasado San Valentín van seguir falando de amor. Esperamos que vos guste. Pola nosa parte, esperámosvos o luns. Ata daquela. Radio Burela, 107.7 FM.